Deixemos xa con Rebeca Baciredo. Entendo que o concepto partido do movimento intenta referirse a algún tipo de organización sociopolítica que opte por facer menos fincapé no concepto de representación e faga máis forza na soberanía. É dicir, que non pretenda ser un órgano que se faga coa voz das persoas, senón que esas persoas se constitúan con autonomía, como unha comunidade, como un grupo social soberanos. É dicir, con poder, e como este poder non é representativo, non representa a ninguén, non é concebido, ou nin está usurpado, pois non é poder, sino que é potencia. Entonces, pensando en como justificar o único que podo aportar, aquí pois estaba seguir os Black Panthers, que me sirven como exemplo e como excusa, para despois articular unha liña ontoética. Entón, sabes que o Partido das Cantigas Negras se fundou no 66 en California e se foron estendendo con a forma de ramas de planificacións a través dos guetos negros ata Nova York. E ademais dos obxectivos políticos evidentes que tiñan, de anticapitalistas e de defensa da comunidade negra, pois os Black Panthers traballaban coa comunidade organizando e implementando as súas necesidades. Entón, facían dende almorzos gratuitos a habilitación de clínicas sanitarias gratuitas para a comunidade, control comunitario das escolas, algún tipo de desobediencia civil, control comunitario da policía tamén, seguindo os coches patrullaban a distancia legal para poder inhibir aos agentes brancos que patrullaban os barrios negros de extralimitacións no seu traballo. Fixeron campañas de autoemprego, campañas contra as drogas que foron empregadas a principios dos 70, foron introducidas para desarticular políticamente a comunidade negra do propio partido. E fixeron, en realidad, o que pretendían era elevar o nivel material e espiritual, con técnicas de empoderamento da comunidade e especialmente das mulleres negras, e funcionando casi como unha estrategia cooperativista. Ademais, defendían a autodefensa e defenderonse con armas, porque en Estados Unidos son legais. E obviamente, pois, o goberno, o poder, fixo todo o que estaba a súa man para desbaratar, para intentar boicotear esta iniciativa. Entón, xa sabemos que hubo detencións, asasinatos, intentaron tamén facer réplica das actividades que facían na comunidade para desactivar. E en algún lugar da rede, mirando estas historias, alguén definía ben os aspectos positivos que xogaron a favor dos Black Panthers, pero tamén os aspectos negativos. E entonces falaba dos aspectos negativos e era, ademais de combinar cousas como a legalidade e a clandestinidade, e iso serve como excusa ao poder para desactivarte, pois falaba de corrupción dos líderes que levou a cabo a propia CIA, de capacidades retóricas excesivas, o seu efeito de facer declaracións pois igual pouco prudentes, demasiado escandalosas nos medios de comunicación, deixaron de tomarlos en serio e posteriormente os propios Black Panthers se negaban a aparecer nos medios. Entón, eran pouco discretos, pouco prudentes, non deveñeron imperceptibles. Ademais, pecaban dun certo dogmatismo, onde atribúe esta persoa polo éxito precoz, e entonces tiveron actitudes arrogantes ou dogmáticas con outros membros do partido, con outros membros da comunidade ou con outras organizacións. E, en definitiva, non estaban preparados, dicía o texto, psicolóxicamente para unha loita longa. Isto lle chamaba mentalidade televisiva, é dicir, xogar cos tempos ou coa lógica da actualidade mediática. Entón, todos estes puntos, en realidad, o que teñen en común é que nos están falando de problemas derivados do ego. Entón, o que eu vou aportar é unha perspectiva na que se defende que a necesidade que existe unha necesidade de desenvolvemento ético, ontoético, en cada un dos membros dun partido do movimento para que se poida asegurar un bo funcionamento. Non digo éxito porque non quero falar nestes términos. E entón, por eso empreguei este exemplo para poder conceptualizar o que me parece que será o problema que se dan todas as organizacións humanas, que é o problema do micropoder. E este é o termo de Foucault, pero me vou amparar en Deleuze e Guattari porque me parece que ofrecen un mapa ontoético-político e unhas posibles pautas ou solucións. E en calquera caso a teoría a entende como unha caixa de ferramentas e, bueno, pode en algún momento servir para algo. Entonces, existe, dicen eles,
un modo de facer ou de ver as cousas en forma de árbore. É dicir, existe un modelo xenético, estrutural, un tronco do que saen ramas principais e finalmente ramas secundarias. Existe un eixo en torno que se dispoñen os elementos en forma de verticalidade. Hai, por tanto, unha xerarquía a partir de unha unidade central e un sistema centrado, un policentrado, da igual. Este modelo coincide coa tradición de pensamento e de acción occidental, e simplificando ben do planteamento platónico, que sabemos que propuña unhas ideas elevadas, puras, perfectas, e unhas copias, unhas reproduccións imperfectas. Entonces, hai un modelo, e hai unha copia, hai unha verdade, e hai aproximacións a ela, cousas espurias, cousas que estarían emporcadas pola diferencia e pola carne. Hai unha cousa, polo tanto, que ten o ser, e cousas que non son, ou que non chegan a ser, ou que non teñen, non alcanzan, ou non se lles permite alcanzar esa plenitude. Este é un sistema trascendente e un sistema representativo, e sería, un exemplo sería a forma de partido convencional. Sin embargo, dicen, existe o rizoma, que sería o xeito, o método de partido movimento, e ten a forma das raíces dos tubérculos, e nelas vemos horizontalidade, hai conexións entre a heteroxeneidade. Entón, hai variacións, hai diferencia, e non pasa nada. Hai distintas entradas, distintas saídas, se poden cortar, se poden reactivar, hai unha multiplicidade que vai devindo, que vai crecendo, que crecen tras cousas pequenas, dignos, pequenos acontecementos, e non nos fitos, nos nudos ou nos nodos. Entón, hai, por lo tanto, unha meseta de variación na que se van conectando cousas con unha serie indefinida de conxuncións copulativas. Dicen, non hai totalizacións, non hai un molde, non hai nada que moldea outra cousa, senón que hai modulación. E a modulación é variación. A música é o cambio da tonalidade durante o desenvolvemento dunha obra sin marcar. Entonces, cambiando un pouco a terminoloxía, pero seguindo un deles igual talle, a estos se chaman espacios lisos fronte aos espacios estriados. Entonces, os espacios lisos non son homogéneos, van variando os terreos, e neles o que importa é o traxecto, non o punto ao que se chega, como no nomadismo, dice. Hai que ter cuidado porque na realidade se mesturan estes dous polos, que son unha abstracción conceptual, e os espacios lisos lles afectan forzas de estriaxe. Por exemplo, o capitalismo é un espacio liso, porque o capital circula libremente, sen barreiras, pero reproduce ou emprega, segundo vai necesitando, estriaxes, formas de marcar, instrumentos de poder, de conceptualización trascendentes. O capitalismo é axiomático e colle, cando lle interesa, códigos dos sistemas anteriores. Iso falaban antes, onte. Sin embargo, distinguen entre a realidade, na realidade do tipo que é esa, unha realidade que está desterritorializada, que non está coagulada, que é molecular, que non ten códigos, sin a realidade que xa está estratificada, que está codificada e a que lle chamarían molar. Entonces, toda a materia, e a partir de aí todas as realidades sociais e psicosociais funcionan desta forma, movéndose dun extremo fluido, dun extremo non coagulado a un extremo coagulado, ou van mesturando estas dúas vertentes de forma non tan lineal. Entonces, hai un campo inmanente, un campo molecular, un subrepresentativo, donde se dan capturas, coagulacións, corpos molares a partir de agrupacións moleculares. Se van facendo e se van desfacendo estos estratos. Hai movimentos, entonces, de estratificación e de desestratificación. E hai dúas vertentes, esta vertente física dos corpos, a dos materiais, e aí se le chaman territorializacións e desterritorializacións, e a vertente semiótica, dimensión semiótica, donde se chaman a estos movimentos codificacións e descodificacións. Entonces, os estratos suelen estar compostos por materiais heteroxéneos, e o que pon en común estes materiais se le chama arranxo. O arranxo, por lo tanto, sería o que daría consistencia a un conxunto máis ou menos difuso heteroxéneo que ten unha face cara ao territorializado e outra face cara ao desterritorializado. É un concepto importante porque nos permite pensar, deixa ver a posibilidade de pensar a desterritorialización, é dicir, permite pensar que as cousas van bebindo, que as cousas non teñen por que permanecer idénticas a sí mesmas, por lo tanto momificadas, permite pensar o movimento. Entonces dicimos que hai un campo de inmanencia, un campo molecular, un campo fluido onde se organizan corpos, e díndoles iguatari. Ese campo fluido, molecular, enerxético, ten como elemento, está constituído polo desexo, que circula pola extensión, polos corpos, e o desexo non está interpretado segundo a lógica platónica da carencia, sino que se entende como produción. Ese desexo é pura enerxía, é a libido.
Entonces, os corpos, as coagulacións desa materia e enerxía van realizando acoplamentos, se van conectando, poñen o exemplo da boca e o peito ou da man de un obxecto. Entonces, son como máquinas, e por iso te chaman os corpos máquinas desexantes, e a súa característica é a produción. Entonces, como productivas, realizan unha produción social, porque se organizan, se articulan sobre un campo onde se registra esa produción social. Esa enerxía a nivel de registro se le chama numen e a ese campo se le chama socios. Entonces, os socios é a superficie onde se registra a produción, e a produción parece por iso emanar desa superficie de registro. Isto significa, isto supón, que sempre os individuos que pertencen a unha forma social van a considerar que esa forma social, porque se confunde cos socios, é eterna e inmutable. E ademais significa que os corpos traballan para manter o statu quo e que o statu quo marca esos corpos. Entonces, que o desexo, esa enerxía, se canaliza, se vai organizando mediante organizacións e representacións para facer economía. E o que sobra desa enerxía registrada se chama volutas e unha enerxía de consumo é unha enerxía residual a partir da que permiten facer suxeitos. Pero o suxeito, entonces, é algo construído e residual. E vemos, entonces, como se vai formando todo, os corpos, as sociedades e o mundo, as formacións molares, a partir de realidades subatómicas ou subrepresentativas, a partir do que se chama o molecular. E nese proceso é onde se vai consolidando a represión, que vemos que é a canalización, a reutilización das forzas, das enerxías e a constitución, a construcción dos propios suxeitos. Isto se chama normalización. Entonces, a normalización é aplicar o molde social sobre os individuos, pero fan dentro das mentes, e isto que se chamaba Foucault biopoder. Entonces, o ser humano xa ten tendencias, como ser a natureza, ten a tendencia, un instinto de supervivencia, e o statu quo se aproveita disto. Entón, a necesidade de adaptarse, a necesidade que ten o organismo de adaptarse para sobrevivir, ese instinto tan arraigado, é un filón para o poder e o que nos fai reproducir a monarca moral de esclavos, o que en Nietzsche se chaman forzas reactivas, porque son forzas de reacción, de adaptación, en vez de forzas activas de creación, que se chama en Foucault micropoder, e o que lle chaman de les iguatari, volvendo a eles microfascismos. Entonces serían como coágulos nese libro Fluxo de desexo, do ser, serían como territorializacións ou necesidades de prevalecer o ego coas súas conquistas, que son materiais e psicolóxicas. Entonces, isto significa, isto fai que podamos ser moi revolucionarios nun nivel consciente, pero fascistas, microfascistas, nun nivel preconsciente. Entonces, a revolución, a alteración do estado de cousas, ten que darse tamén nun plano preconsciente, porque senón, esa revolución non se pode remitir só aos socios. Se a revolución se remite só aos socios, hai un mero cambio de poder. Entonces, dicen de les iguatari, hai que primar a produción desexante, primar ese libre fluxo de desexo, non ser esclavos de nos mesmos, nin dos outros, como decía Foucault, nin dominar, nin deixarse dominar demasiado, non ser reactivos, sino ser activos. Iso significa que non esteamos retidos nas nosas identidades, nas nosas pulsións, nas nosas volicións, sino que sexamos capaces de ir metamorfoseándonos, ir bebindo, borrar os nosos nomes, ir facendo arranxos. Entón, a partir disto, distinguen entre os grupos suxeito e os grupos sometidos. Os grupos suxeitos son os que son capaces de facer eso, e os grupos sometidos son grupos que poden ser moi revolucionarios no nivel consciente, pero no nivel preconsciente reproducen todas as prácticas de poder, de micropoder, todas as corrupcións morais e formais, legais, jurídicas que fan os grupos situados os grupos abertamente reaccionarios ou situados á dereita, o que convencionalmente podemos chamar dereita. Logo, hai que ser capaces de facer articular ese desexo molecular, é dicir, ser capaces de ser outro tipo de subjetividade desligado do paradigma da representación, dun cogito que pensa as cousas, dominándoas e dando uns saltos. Ese cogito, pensar as cousas, está actualizando o tándem de saber poder. Entón, hai que desfacerse a identidade do eu, que está normalizada, que é froito do biopoder, e, polo tanto, desfacendo hai casi un acto de resistencia. E hai que saber formar parte dos acontecementos, formar novas subjetividades desterritorializadas que permitan ser incluso colectivas, que se fala de arranxos colectivos. Este tipo de multiplicidades son das que falaban Negri e Hart.
Entonces, para iso hai que facer un raspado do inconsciente. O inconsciente non pode ser máis a escenografía que montan nel, índeles iguatario, ten que ser creador, ten que ser activo. E isto que chaman eles esquizoanálise e é o nivel ontoético da revolución. Entonces, en vez de ser os nosos corpos depositarios do poder, van a ser contenedores, contentores da nosa potencia, desa enerxía, dese cognatus, dese fluxo de desexo. E así se van a poder articular o que os autores lle chaman máquinas de guerra, que é un concepto que se sitúa fronte á guerra, unha totalización que pertencería ao Estado. Pero que son unha máquina de guerra é un dispositivo, un mecanismo, un funcionamento dentro dunha comunidade ou organización que evita a permanencia do poder, que evita a perpetuación, a conservación dos órganos de poder, que serían, segundo el iguatario, que caracteriza o Estado. Entonces non son guerras non feitas por exércitos que se parecerían ao xadrez, sino por formacións que se parecen ao Go. É dicir, non hai unha liña de combate, as pezas non son figuras, non teñen identidade, non son xerárquicas, sino que son en función das relacións, das posicións que ocupan ao distribuirse nese espacio aberto. Entón, pensaba no potlatch, nos rituais anuais dos povos indios da costa do Pacífico Norte. Pensaba na interpretación boa, non? Para que din que anualmente os excedentes nos anos bos eran repartidos entre comunidades veciñas, de modo que non se mantiñen en stock, e, polo tanto, isto era un xeito de manter unha certa igualdade económica. A interpretación mala, precisamente, faría fincapé nos microfascismos que probablemente se foron desenvolvendo nese tipo de práctica, e entonces falaba de os anos 10 e como se destruía o excedente para expresar que sobra, e, polo tanto, que a familia que está destruindo ese excedente ten un estatus social incuestionable para sobrarnos. Isto pasa en algunhas sociedades indígenas, pero tamén poñen un exemplo, ou eles poñen un exemplo das bandas, un exemplo traído de un etnólogo francés, das bandas dos nenos de Bogotá. Entonces dicen, pues, os nenos, as bandas realizan roubos xuntos, despois se dispersan, despois se ligan outros membros, de xeito que en caso de que haxa desacordo co xefe, cada membro pode ter aliados os que arrastrar, e ademais existe un límite difuso para abandonar a banda. É dicir, teñen un funcionamento rizomático, se van metamorfoseando, van debindo co fin de impedir formacións, estructuras de poder ríxidas, definidas e verticais. Entón, o tema, o objetivo é ir revindo como individuo e como colectividade, facer como os nómades, non posuir, primar o traxecto e non os objetivos persoais ou colectivos, porque isto fai que a revolución corra o risco de non ser revolución e que se quede, dicimos, número de cambio de poder. Entonces, para unha alteración real das cousas, creo que ten que haber un cambio de paradigma nas nosas mentes, na nosa forma de ser, na nosa forma de estar no mundo e de relacionarnos e de facer as cousas. Entonces, hai que sairnos fora dos corpos programados que vimos que por instinto e por cultura va a entender o microfascismo, as forzas reactivas, e intentar ser minoría fronte á maioría, que é o pensamento dominante, estar fuxindo sempre dese espacio de pensar e dese pensamento dominante, intentar non reproducir estructuras de poder no nivel macro, no nivel micro, e crear, en vez de conquistar e derreter, ser suficientemente inteligentes tamén, suficientemente prudentes, para adherir imperceptibles para o poder, porque para poder dificultarlle o boicot, porque vai intentar captar ou aniquilar todo o que o subvirta ou o que se escape o seu control.